Comezou a funcionar o tractor con rozadoira co que conta o Concello de Quiroga para limpar as pistas de titularidade municipal. A adquisición desta maquinaria foi posible grazas á firma dun convenio con presidencia da Deputación Provincial de Lugo. O presidente deste ente provincial, José Tomé Roca, achegábase no pasado mes de novembro ata Quiroga para facer entrega deste vehículo nas instalacións da empresa Agroforestal Ramos, no polígono industrial. A adquisición desta nova ferramenta, que permitirá cubrir as necesidades dos numerosos núcleos de poboación en materia de rozas, foi posible grazas a unha achega económica da Deputación Provincial de 120.000 euros. Solicitouselle desde o Concello que tiñamos esta demanda ao ter un municipio tan grande con tantos kilómetros de camiños e de carreteras, entón sempre tiñamos a demanda esa dos veciños de que sempre chegábamos tarde a desbrozar, entonces con este todo vamos a intentar axilizar un pouquiño eso e ter un pouquiño máis limpo todo o que son as vías de comunicación do noso municipio. Agora, con esta rozadoira, tentarás axilizar a limpeza das vías de comunicación dun municipio que ten 317 km². O funcionamento do tractor permitirá manter, acondicionar e mellorar moitos pasos deteriorados polo abandono e recuperar trazados orixinais, pero sobre todo ter en boas condicións os accesos a todos os núcleos de poboación. Bueno, pois este tractor que empezou a traballar hoxe pois vai ser desbrozar as pistas do noso municipio, pistas forestais, pois tamén pistas de entradas a pobos, etc. É verdad que, claro, con un tractor solo non se vai dar feito porque ten que ser, seguramente teñamos que seguir contratando a outras empresas, pero bueno, que o tractor vai nos axudar moito para este tipo de desbroces, tanto de pistas de pobos como de pistas forestais. O primeiro cometido do vehículo foi a limpeza do camiño municipal que une Castromouco co enlace que leva o despegue de parapente de Vilañán. Aínda que a área de medio ambiente e medio rural ten un trazado marcado, abre a posibilidade de que sexan os propios veciños os que soliciten a limpeza forestal de algún camiño público. Peticións que se terán en conta na medida do posible, segundo afirmou Luís Manuel Arias, concelleiro desta área.